E hoxe temos que falar tamén de festas, en concreto as do Apóstolo en o Burgo, que comenzan na xornada de hoxe mércores, día 22, e que despois aínda se prolongarán ata o día 27. Temos precisamente xa no outro lado do fío telefónico para que nos conte como será neste ano ao presidente da Comisión de Festas. Manolo Regueira, que tal? Boas tardes. Buenos días e buenas tardes. Buenos días ou boas tardes, como, Sí, como para nós non prefieras. son buenos días, perdón. Ainda non comimos, polo tanto, son ainda bons días. Exactamente. Bueno, comenzan xa hoxe as festas de O Burgo, unha nova edición. Como podemos comentar que son este ano? Sí, aquí estamos preparando todo. Estamos aquí no campo de festa ahora, vamos para mañana aquí. Desde o viernes estamos aquí. Preparando todo aquí, asentando as atraccións, asentando no paseo marítimo de Licitería, todos esos por aí. Entonces esperamos acabar hoxe con eso. Imagino que moitísimo traballo, non? Como sempre. Sí, hombre, son os días, principalmente son os días de traballo, porque despois durante a festa, pues oye, unha vez que temos todo funcionado, durante a festa non hai problema ningún. Porque esta xente hai que sentala ben antes de montar, e cobrarles, e despois a disfrutar un pouco da festa tamén. Está claro que unha vez que comencen xa todo vai rodado. Bueno, dicíamos, estaba eu repasando no programa deste ano e a verdade é que a cousa comeza forte xa hoxe con esa primeira gran verbena porque vai a estar París de Noia. Sí, hombre, o que pasa é que mira, agora as festas agora é difícil é moito presupuesto que se necesita para facer unha festa. Canto máis 6 días de festa, porque os precios das orquestas se multiplican, cada ano se multiplican. Entón, nós o que non podemos, cara, a xente pregunta pola famosa Panorama. Pero hai que comprender que a Panorama, a de París, se trae das dúas, pois se van cerca de 70.000 euros nas dúas orquestas. É onde vamos. Se ven a París non pode ir a Panorama. Porque nós se facemos 3 días de festa, claro que temos cartos para pagar a Panorama mal a París. A máis outra boa máis, que non satélites ou... Pero claro, son 6 días de festa. Eu, por supuesto, non dá para... Que va? Porque se calquera orquesta de menos de 12.000 euros non se ve ninguna orquesta das máis medianas, non? Entonces, é difícil, non? Pero nós, claro, nós vamos tirando según o presupuesto. E hai que traballar moito, para compaginar o presupuesto que costan as orquestas. De verdad que é difícil, sabes? Pero bueno, nós vamos tirando, sabemos máis ou menos o presupuesto que temos, é o que temos que pagar o que temos que pagar. Hai que ter en conta que, como diste, son moitos días de festas. Eso non é nin para nada doado de sacar adiante, sobre todo contentar a todo o mundo. Claro, o problema é iso, que nós de maravilla. Aquí sempre o París é mala Panorama. Pero claro, é que ese Panorama ou a París a vas a contratar e a Panorama se anda con 40.000 euros. Quen pode pagar iso? Eu non o vexo lógico tampouco, por 3 horas de actuación non vexo lógico isto, pero bueno, a xente que, claro, a Panorama claro que quere, ou a París, pero depende dos cartos que tenes para sair as rúas. As rúas é imposible, porque se te fijas por aí en calquera festa que haxa, as rúas xuntas non ardían en ningún lado, ou unha ou outra. Porque mesmo de Cantos ou Teixeiro ou, non sei, Parán en Milliza ou por aí, ao mellor sí, pero eso sí é a través do ayuntamiento, non? Que nós aquí, a recaudación é daqui de abaixo, todas as postas de feriantes, que non temos outro medio de recaudar, mas que isso é a publicidade, non temos outra cousa. Entón, claro, é a comisión de festa, non é a nivel de concello que non é por aí adiante. En Arteixo, por mira, eu que sei, en Arteixo que costará máis de medio millón de euros, máis, bastante máis. Pero claro, é o concello. Ojalá tuviéramos a suerte con fillos tan rico como eles. Son moitísimos cartos e hai que facer iso, non? Ir alternando un ano que veña unha e outro año que veña outra. Exactamente. Iso é o que estamos facendo, porque claro, cando foi da pandemia, pois, onde tiñamos a ventaja que o ayuntamiento, claro, nos ponía unha orquesta cada parroquia.
se nota, pero ahora iso acabou. Iso ahora todo depende de aquí de baixo, dos postos, todo depende disso, por suposto que tens. Entón, a adelantarse, claro, se lles vai subindo un pouco, se lles vai subindo, para que por suposto nos vea. Entón, claro, decimos, pero bueno, as orquestas este ano os satélites non viñeron porque non estaban libres, se non os tiñamos nós, que preguntan moito por eles, e levaban os anos vindo, pero claro, cando contactamos con eles, estaban ocupados. Entón, non viñeron debido a iso. A xente pregunta, satélites? Non, satélites, porque é unha orquesta tamén asequible, que non é unha París para cobrar unha barbaridade, nin é panorama. É unha orquesta que se pode traer, o presuposto que teña. Pero bueno, a ver, se non hai novedade, e seguimos ca festa, pois os satélites están reservados. Pues aí queda esa confirmación, lóxicamente haberá que esperar, como nos comentas, que tamén eles teñan as súas datas libres, pero aínda así a Comisión consigue sacar adiante 6 días intensísimos de actividade, sobre todo dende hoxe, sobre todo a fin de semana, non? Xa dende Vencedo, con dianas e alboradas. É que depois outro problema, as fechas prácticamente as poden as orquestas, que non é dicir tal día quero esta orquesta, non, é que non están libres, entonces traídela, por exemplo, o lunes, los ya ven que viñeron viernes, é que non están. A fecha agora ponen a eles, prácticamente. Antes uns días teníamos nós, pero non cando queremos traer a París ou a outra, pois igual non podemos ese día que queremos nós. Entón hai que cambiar, cando o que digan eles. Pero bueno, vamos levando ben, de verdad, vamos levando ben, porque as orquestas de todo o povo tamén se mollan un pouco, que é un escaparate que teñen tamén aquí. Seguro que tamén para eles é un aliciente, non? Que estén nas festas de Burgo. Claro, porque mesmo falamos co do combo, do combo, claro que ven de boa gana po Burgo. Joder, que hai uns anos que non me levades, sí, pero o combo se ten un casé que non aparece. A ver, entonces, non é dicir, pois, vou por Burgo por favor un precio, era boa, que va? Non. O galla fora así, non? Que fixeran precio. Claro, porque, olha, se tanto interés ten ir para Burgo, fainos un precio para Burgo. Pero non, o combo, que era tamén unha orquesta asequible, tamén, por suposto. Pero que agora, sobre igual que a París, prácticamente. Claro, encima este ano, claro, consigue o fin de semana, coincide forte, sabes? Porque sábado e domingo, que son unhas fechas, porque non é igual que cobran un lunes ou un martes con fin de semana. Que cobran unha barbaridade máis, sabes, o fin de semana. Entón, claro, a París, quen trae a París o 25? Un exemplo. Non sei a por suposto que se vai, pero de 30.000 euros por día, moito. Un sábado ou un domingo. Porque non é dicir cobran sempre igual, non, cobran tamén según o día. Entón, hai que pensar todo eso. E bueno, nós temos un programa que vai ser un programa bonito, aunque é que non conoce moitas orquestas, pero sí, pues temos a tres que estiveron aquí no Burgo. A París, a América de Vigo, que lle gusta a todo o mundo preguntou por ela, e bueno, todo o mundo te por traela. Temos a Bomba, temos a do ano pasado, tamén temos 3 ou 4 que viñeron sempre para aquí para o Burgo. Entón, olha, son orquestas que quedan ben, para bailar, polo menos, porque as outras se ocupan ao teatro, pero, claro, enchen a pista. Hai que contentar tamén a toda a xente, unas prefiren unas, outros outras, sempre aficionados, non? Exactamente, porque claro, se a juventud, unha cousa, os que vamos un pouco tal, nos gusta outra. Entón, hai que ter algo de todo, algo mezclado. Claro, porque a xente que lle gusta bailar, outros que lle gusta mover os brazos para aquí, ou para lá, e están así toda a noite. Entón, pero bueno, é que se leva por iso outro. Hai que comprenderlo, que a juventud bueno, aquí no Burgo hai moita juventud, Dios, claro, prácticamente a juventud, porque a
xente maior, pois vimos un pouco aí e non vamos estar aquí hasta, claro, hasta as 12 ou hasta 1 da mañá ou as 2. Que, por certo, vai empezar a verbena todos os días ás 11. Porque eso non está no programa, pero vamos a empezar como os costumes sempre, ás 11. De 11 a 1, un intermedio, e despois hasta as 3 da mañá. Todos os días. Pois xa quedan confirmados eses horarios que nos acabas de comentar. Claro, si nos comentaron ayer, porque os outros anos era pola semana a 2:30, por cierre. Este ano, pois, olha, acordaron todos os días ás 3, nada de fin de semana ás 3, e pola semana a 2:30. Entón, o horario vai ser así, de 11 a 1, un intermedio, e despois hasta as 3 da mañá. En el verbo, tenemos por aí. Que é importante, que a xente pregunta, claro, porque ese horario no programa non está. Que tampouco sabíamos, non. Pero bueno, a xente se fala antes das 11 que non se entera. Pois xa o comentaremos nos estes días para que a xente o teña claro. Exactamente, sí, porque a xente pregunta, oye, que hora vai empezar a verbena? Bueno, claro, nós os que veñen, aquí estamos na caseta de turismo, e claro, se les vamos informamos, non? Pero convén que sepan efectivamente. Despois hai a línea de autobús que está anunciada, que é moi importante, e bueno, porque da Coruña, a ver, aunque temos a Aitana na Coruña, Coruña da París. Tedes aí unha gran competencia. Temos, pero bueno, non llevamos a facer frente, pero bueno, eu penso que a máis de tempo, porque o concierto creo que é as 9:30. Hai tempo, entón. Sí, creo que é as 9:30, entonces, de 9:30 botará 2 horas e algo, e nos dá tempo a vir ao Burgó. Sí que ven. A ver, hasta París vai haber un abarrote de xente. Seguro que sí. Vamos. Como fin de festa, o luns, churrascada, lóxicamente, orquestra e fogos de artificio. Exacto, como de costumbre. Serán tamén sobre a 1 da mañá, no descanso, no intermedio. A 1 punto se botarán os juegos, como sempre. Nada de 1:30, ni no, a 1 punto se botan os juegos. E bueno, que todo saia ben, e que veñan ao Burgo, que no Burgo sempre hai diversión. Se non é por menos, para todo, hai diversión para todos. A verdade é que non fai falta, non? Animar a xente que todos os anos acuden ás festas do Burgo. Gracias a Dios aquí no Burgo, pois sí. A xente é unha zona moi céntrica para todo. Entón, o sitio é do mejor sitio que pode haber. Aunque ahora temos o paseo abaixo, temos o cerrado, que non se pode andar por abaixo. Pero bueno, que lle vamos a fazer? Mentre non te dá o de alta, non se pode tocar aí para nada. Aunque a xente pasará, pero bueno, está todo ben prohibido, pero bueno, eso non é competencia da Comisión. Claro. Entonces, bueno, a ver, esperemos que todo salga ben, está todo moi tranquiliño, e bueno, esperemos que a festa que salga como mellor má festa para pasalo ben. Entonces, que non haya problemas, e bueno, temos, gracias a Dios, temos bastante seguridade, aquí ao lado mismo, cámaras por todos lados, isto está todo controlado, como dice outro, todo controlado. Hai cámaras por todos os ricos, aunque a xente pense que a está aos oscuros, pero están ben, sabes? En caso que pase calquera cousa, está todo de cámaras. Que este ano pense que puxeron cuidado, cantidad de cámaras. Así que, a ver, que esperemos que non hace problema ninguén. Pois é importante que a xente o saiba. E é que se trata, de disfrutalas, para iso se van. Pois estamos seguros de que de novo serán un éxito estas festas do Apóstolo aí no Burgo. Como sempre, Manolo Regueira, presidente da Comisión de Festas, moitísimas gracias por atendernos. Vale, a vos, un saludo. Venga, gracias, hombre. Un saludo, ata logo. Chao.